Bo día, hoxe imos profundar na figura do artista pontevedrés Arturo Souto, o máis destacado do grupo dos Renovadores, un conxunto de artistas que alá pola década dos anos 20 decidíronse a reformular a arte galega, conseguindo aunar tradición e modernidade. Arturo Souto foi do grupo dos Renovadores o que tivo a maior formación académica, que iniciou en Sevilla na Escola de Artes e Oficios e que completa na Real Academia de San Fernando de Madrid. Tamén por dúas ocasións vai recibir unha bolsa de estudos da Deputación de Pontevedra no ano 1928 e no 1931. En ambas as dúas ocasións viaxará a París, o que vai marcar un antes e un despois na súa produción. En París abrirase o mundo das vangardas, unha nova forma de entender e de facer a arte. É unha mágoa que neste momento non podamos gozar da obra que lle entrega a Deputación de Pontevedra en compensación pola primeira bolsa, e que neste momento está nunha exposición no Museo Thyssen de Málaga. Pero sí que vos podo mostrar o que van a ser as súas estampas campesiñas galegas, nas que de alguna maneira resume todo o aprendido. Unha composición basada en liñas oblicuas, unha certa planimetría e un enxero espazo como unha especie de horror vacui como de medo o baleiro, un debuxo intencionadamente ás veces torpe, inxenuo, sintético, e, sobre todo, a temática segue a ser Galicia e o campesiñado convivindo coa natureza e co mundo animal, pero xa fuxindo do anecdotismo do rexionalismo galego para converter o mundo campesiño de Galicia no que sería a comunidade nacional non degradada. Por outra parte, esta mesma idea vaina trasladar a pintura óleo, é o que podemos ver resumido aquí na súa obra Feirantes. Por outro lado, podemos observar como integra algún elemento de identidade, como pode ser o cruceiro, ou tamén como é o seu tratamento da figura feminina. Baseándose no que sería o traballo dos nosos canteiros, son figuras volumétricas, arredondadas, onde ademais hai certos rasgos de exotismo, como era habitual na pintura orientalista que tanto estaba de moda. Arturo nace en Pontevedra no ano 1902, concretamente no número 22 da Rúa Michelena, onde a día de hoxe podemos ver unha placa na súa memoria. A familia chega a Pontevedra por unha cuestión profesional, concretamente do seu pai Alfredo Souto Cuero, que ademais de suíz de profesión, era pintor por devoción. De feito, aquí podemos gozar no Museo de Pontevedra algunhas das obras que nos deixa Alfredo Souto da súa estadía en Pontevedra, como por exemplo esta vista da Praza da Pedreira ou da Ruinas de San Domingos. O pequeno Arturo medra apegadiño ao seu pai, observando o pintar do natural e tamén nas horas que dedicaban a casa o estudio de debuxos e pinturas. Chega a decir do seu pai que é para él como un mago que é capaz de facer máxia coas súas mans. En 1934, Arturo Souto recibe unha bolsa de estudos da Academia Española en Roma, cidade a que vai viaxar e da que se vai deixar impregnar de todo o mundo clásico, tamén da obra de Giorgio de Quirico. Un exemplo moi claro da súa evolución artística vai a ser o escurecemento da súa paleta, como podemos observar nestas dúas obras. Esta concretamente, Máscaras, pinta no ano 1936, un pouquinho antes da explosión do que sería a Guerra Fratricida, case como unha premonición fatal do que vai acontecer e que lle vai afectar a él directamente, xa que o seu activismo político vai no levar a un exilio forzoso e tamén, previamente, a poñer a súa arte ao servizo dos ideais da República, nunha serie de estampas que hoxe en día tamén custodia o Museo de Pontevedra. O exilio americano dele da súa familia levará en primeira instancia a La Habana, despois a Nova York e finalmente a México DF. Non vai a ser ata os anos 50 cando empeza a facer un tipo de arte claramente de influxo mexicano, case como un trasunto da pintura que facía de corte galeguista a pintura de indixenismo americano. De alguna maneira ve tamén na cultura indígena mexicana esa verdade, esa autenticidade que lle interesaba na pintura galega. E de novo son as mulleres, a paisaxe, un debuxo de liñas curvas, sintético, volumétrico e, sobre todo, a cor a que vai ter o protagonismo. A partir de 1957, Arturo vai experimentar un momento de creación febril,
na que a cor e as composicións de grande formato van a ser a tónica. Incluso chega a coquetear coa abstracción, algo que non se plantexara ata o momento. Máscaras africanas, composición no espazo ou a serie de xaponesas son un bo exemplo, sendo a serie de xaponesas unha volta de torca a ese orientalismo que viña arrastrando dende os comezos. En 1964, a morte sorprende a Arturo Souto cando está a realizar esta obra. E ademais, cando estaba plantexándose voltar finalmente a Galicia, ¿no?, nun retorno que era anunciado xa nunha primeira viaxe 2 anos antes. Sen embargo, pois este retorno non vai a poder darse, pero sí que nos deixa esta obra como legado que eu penso que podemos interpretar como un canto a Galicia. De novo esas formas rotundas, graníticas, a imaxe da muller, da maternidade ou da dobre maternidade representada tamén nos animais do fondo, non? E tamén un homenaxe ao mundo do barroco que tanto lle inspirou ao longo da súa carreira con esa solución da ventá ou do cadro dentro do cadro, dando gusto, por exemplo, do Velázquez de Xuventude e nos seus bodegóns sevillanos. Así foi Arturo Souto, un grande artista galego que hoxe queremos que todas e todos vos podades gozar no Museo de Pontevedra.